exemplo, os parásitos que poden ter os animales. Por exemplo, as ovellas, principalmente os anios. Cando son pequenos, caen moitos carranchos nas orellas. Que son esos que se agarran. Sí, que se agarran. Non sei que chamaban mille carranchos. Que se agarran, son pequeniños así, despois aquilo crecen, non fan xa. Sí, que están chupando aí. Como se ponen os cans tamén llevan moitas orellas. Pois os aniños pequenos coñen moito carrancho dese. E outros que coñen máis ben os cans, que saltan. Pulgas. Son pulgas. As pulgas. Este outro insecto. Este é unha abella. Unha avispa ou unha abella, non? Pero son desas asiáticas que viñan ao ole. Será? Será? Estas asiáticas. Que fai o mel... É a abella. Este non fai o mel. Este mata... Estas son asiáticas, non? Con todas as colmenas que hai por aquí. A miña filla tiña unha colmena lá baixo e non lle quedou ningún. Eu matei unhas cucas desas. Esas acabaron moelas. Corten isas así, son unhas bichas malas. Sabes como se coñen estas? Elas andan alrededor da colmena. Para comer as abellas. Entón, fixamos como unha rediña, unha rede así cuadrada, nun pau, e ponse dese pegamento que se van por ratos, non sei se sabes como é, dese pegamento. Entón, ao andar así, pon, zas, e quedan ali pajadas. Eu xa matei unhas cuantas. Pero son así, son iguales esas. Sí, son grandes, son grandonas, sí, sí. Esas son as que acabaron. É un problema, é un problema. Aquí tamén ha aparecido un nino delas. Aquí na nosa casa non, pero aí unha vicinha aí tuvo un nino no balcón, que tuvieron que vir os de medio ambiente cacallo. E outros bichinhos, que son como uns vermiños, que teñen unha luz, que se ven pola noite. Ai, claro, luz e cus. Todo o portugués tamén lle chama. Ese non fa mal. Non. Ese son. Eu sei que... Pero nunca os fullí, ni nada. Alumbran, como se... De noite, sí. Alumbran, sí. Están a luz e cus. Luz e cus, sí. Pero xa que xa moitos anos, de Dios, existese. Eu agora non os miro así, de noite. Non se ven así, non? Non, antes mirábanse máis. Non se ven porque agora hai luces por todos os lados. E non os miran. Tamén pode ser. Pode ser. Pode ser. Pois é. E este? Este sí. Isto ainda moito onde hai así aguas. No río, nas charcas. Ah, sí, aquí nas charcas. Chaman, digo que chaman iso. Iso sí que non sei como lle chaman. Iso sí que non sei como lle chaman. Pero conozco o insecto ese, sí. É como se foran mariposas. Non son mariposas, non. Bueno, son así, teñen aquelas alas. Teñen aquelas aliñas así moi tal, pero son así larguiños, sí. Pois hai mosquitos. Mosquitos de moitas... Tamén tiña por aquí mosquitos. Hai moitas grandes e máis pequenos. Mosca, hai un mosquito, pois hai a carouca. Esa como é? A carouca, cucarachas, non serán? Ah, vale, pode ser. Que isto aquí ten dous cousos así grandes que parece dunha nécora. Ah, eu... Que son negras. Eu chamoñes cornabois a iso. Cornabois, ten aqueles dous cornos. E aquí como é? Caroucas. Carouca, tiñen así que... Tiñen así os cornos. Cinturas, cinturas. Sí. Tiñen os cornos parecen un ciervo. Sí. Ah, este é a mariquita. Non? Sí. Como lle chamaban os restos? A xoaniña. Xoaniña. Tambén como en Portugal. Xoaniña. Xoaniña. A xoaniña. Me chaman en Portugal xoaniña. Sí, xoaniña. E outro que tamén é insecto, salta moito. Ai, os saltamontes. Saltamontes. Sí. Eu sei que me chaman en Portugal. Hai quen di saltón. Saltón. Aquí tamén se chama saltamontes. Saltón e saltamontes. Hai quen o chama saltarique. En castellano, sí. Gafañoto. Pero para aquí salta parte do norte non lle chaman gafañoto. Saltón e saltamontes. Como se chama en castellano? Saltamontes. Eu creo que é saltamontes. É saltamontes, sí. Sí, é o saltón. Saltón e saltamontes. E este? Cigarra, non é? Sí, ten distintos nomes. Cigarra. Aí chamaban María Reza ou... Unha cigarra. Teresinha, ten varios nomes, sí. Moi ben. A ver outros. Este xa non son insectos, xa son outro tipo de bichinhos. Ah, este é un caracol. Mira, teño a verdura así. Como en todo, non? Así cheo diso. A verdura do ano pasado está... Así, pero... Hai que dizer que sí. Onde estuve unha hora aí nese lado en Portugal, o señor decía que el que os había preparado. Creo que dá bastante chollo. Sí, sacaba toda esa lismio e esa porquería que ten. E hai outro que é parecido ao caracol. A lesmia. Vale, sí. A lesmia. Esquerosa esa. Sí, é moi... A lesmia.
Muy bien. Oi. Este xa son outra clase, son... Este é un... É un... Aí ten unha culebra, non? Ten unha culebra. E hai... hai culebras por aquí. É cullosca. Ai. É cullosca. Eu teño yo un medo. Sí. Tú a veces andábamos a... Onde estuveses ayer, tú? Estuvo mandando, sí. Tú. Sí. Na casa da Dora, sí. A mi escuela era la de ese sitio. Eu son... Resulta que... Tiña ali fincas ali. Cabo está todo de monte, xa non ninguén traballa. Entonces había viña, sabes que había viña, non? Uh-huh. Fomos a vendimiar. Entonces a viña, andaba entre as viñas porque a viña eran baixas. Eran baixinhas. E había unha culebra, iba unha culebra, por dices, cullo unha culebra, zaz, puto xa, ah, me cago en Dios. Pasa a viña, viña, casa se puto de antes. Eu tenía moito medo das culebras, moito medo que tengo. Tenía moito medo. Sí, sí. Vamos a ver, esta aquí. Este é o arrán. Este é o arrán. É o arrán ou o sapo? É, é o arrán. E cando el pon os oviños ali nas pozas, non? Sí, sí. E despois xa... E salen así... Como lle chaman a ese? Ai, é que non sei como lle chaman. Os fillos do arrán, non sei como lle chaman. Iso sí que non sei. No. Sei que son así pequeninhos, ali teñen unha coxinha de rabiño así, que despois fórmanse. E sacan as patinhas, as patas e tal, porque cando nacen, non? Non sei, as coxeillas. Pode ser, xa escoitei esa palabra, sí, así, cucharillas. Son cucharillas, sí, exactamente. Sí, que escoitei esa palabra, sí, efectivamente. Cucharillas, sí. Moi ben. Paxaros ou páxaros? Paxaros? Xa houve un máis, non? Xa houve máis, sí. Aquí hai a trocaza, non existe, sí. As rolas, uh-huh. Os corvos, os gallos, que agora xa non hai tantos, antes había moitísimos. Sí, agora hai menos. Agora hai poucos. Hai... Os merlos. Había eso o... Que é este, non? Este é o merlo. Ese é o merlo. Hai, por ejemplo, as golondrinas que esas teñen época. Que é? Que é esta. Esa é a negra. É a golondrina. O fijaleiro é que hai pouco. Fijaleiro é o mejor ese. É un paxero amarillo, amarillento. Sí. Hai os pardales. Ese non teño aquí. Pardal debe ser este. Sí, estes son os pardales. Sí, os pardales. Que máis? Había, agora xa, hai tempo que había unhas que chamaban as... Hai as lavandeiras. Ai, sí. Lavandeiras, ya. Lavandeiras. Hai a que huele mal. A bubela? A bubela, a bubilla. Sí, a bubela, que dá a bubilla. A bubilla, en castellano é bubilla. A bubela. Este que ten así o peitiño... Peito rubio, peito rubio. Peito rubio, sí. Ajá. Que é parecido ao pardal, pero... Pero ten aquel color, sí. Como se chama? Aquel que fai o nido no... O cuco. O cuco. O cuco. O cuco tamén. No, o peito. O que fai o buraco na... Ah, o que fai o buraco nos árboles, ese é o peito. Ah, vale. Pero, pois, hai o cuco. O cuco é o que... Que ven a fora primeiro. O nido dos outros. O cuco non viva, non está ahora aquí. O cuco marcha. Ese migra. E ao chegar ao mes de marzo, ven. Si, a final de marzo. A golondrina igual. Agora non hai golondrina. É que máis, ainda hai máis páxaros. Hai a peja, o rato. A peja. A peja, si, que dure, esa non marcha. É que máis páxaros hai. Xa, os que tiño apuntado xa están todos. Si, si. Hai falta un, que non é, pero ese non é páxaro. Aquí está a cabeza para baixo. Sale. Ah, é murciélago. É murciélago. Pero tamén, digo, tamén hai a águila imperial, aquí, Va. Aí sí, hai poucos, pero algún hai. Tú miraxe nas mames. Sí, sí. O coño, mejor si unha na cada vez que queria desecala. Toda nada. Ah, cando ia para a escuela. Sí. Espera, que era de vir perdida por aí. Pois sí. Hai águila non se miraba. Hai o javilán. O javilán sí que é o que come os pitos cando son pequeninos, sí, e iso, que planea. Que planea moito, é un ave así rapada, sí. É un javilán, sí. Que agora non se mira moito esta cosa. Javilán, xa, ave rapiña, non? Sí, que come os pitiños cando son pequenos. Que a veces, sí, sí, ese é cazador, porque a maior parte dos que dixemos... Sí, no, comen, eso no, comen, esos comen, pues, igual un pouco de millo, ou comen sí, pican sí. Por aí e tal. Cale ese, javilán come... Cale ese que é espacio grande, que colle os cuellos. Que es veixa... Pero iso ágiles non sai, chico. Non, iso son ágiles e son deses... Aquí non hai. Aquí non hai iso, bichicho. E non tu miráchelo en El Hombre y la Tierra. Do Pedro Rodríguez de la Fuente. Vamos ver.
Este... Este é un can. É un can. E dous, son dous... Cans. Ese... Ese é o lobo. Este é o lobo. É o lobo e can, sí, o lobo. O can ladra. O lobo... Ouvia. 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 Ajá. Moi ben. Entón, dixe ouviar, non? Ouviar, sí. E... Ta, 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 ta... Ah, este. Non sei se aquí o saberá. O jabalí, o jabalí. O jabalí. O jabalí. O jabalí. O jabalí. O jabalí. O mazo, aí dixe. E hai caza de... No, caza non, eu non sei... Cuidado que teñen 50.000 accidentes na carretera con estes tipos, eh? Tamén, tamén pas. Sí. E pas da 11, da 3 e da 4. Caza dele non hai, non? Caza de jabalíes... Fan batidas, hai batidas, fan batidas. Pero... Fan batidas de que desde que o daño está feito. Xa. Desde que o daño está feito, pois xa... Mira, imos nos a veces andar por aí por cerca do río, e mires todo o fuzadiño deles. Eres foza, no, así sí, sí, é por donde hai humedad, ou así é por donde máis andan. O outro día díxome, un chafre de do carbueiro, desa fretería, que é? Díxome, a posta da na cama estaban uns poucos de jabalís á porta da tua casa. Sí. Díxome, sí. Non teñen medo da xente. Non, non teñen, non se non teñen medo. Este é a raposa. Sí, a raposa. Non quere castellano, sí, quere sí. Pero se chama zorra por aquí sí, tamén. No, tamén. Por aquí chamamos de raposa. Este outro, este a veces colas e mata as galiñas. Ai, isto é... Sí, é, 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 é o... A Doniña. A Doniña. A Doniña. A Doniña. Sí, se chama a Doniña. Portugal tamén é Doniña. Tamén é Doniña, sí. Sí. Entonces, mata as galiñas, sí. Mata, mata. Mata tudo. Xa acabamos co...